2008 foi un bo ano para o Club Baloncesto Brogán, que acadou a Copa Príncipe de Asturias. Este ano pode repetilo, pero faríao na casa. Albergar por primeira vez na historia, despois de 26 anos, esta Copa Princesa, pois desde logo unha oportunidade moi grande para cos os afeccionados pues disfruten de bo deporte. No? Concello e de Deputación de Lugo apoian a cita que espera converter a cidade en capital do baloncesto o 3 de febreiro. A colaboración tradúcese por pues, unha serie de, de melloras para adaptarnos ás, eh, condicións sobre todo do pazo e eh, algunhas pequenas eh, reparacións de, de vestiarios, así como de accesos. Tamén a zona exterior eh, xa se veu reparando últimamente. Nos vamos a colaborar con todo o que podamos co club nesta organización deste evento. En primer lugar, pues, todo o tema de seguridade seguridade, de ordenación do tráfico e demais. Tabemos en todas as actividades lúdicas paralelas que van a organizar, pois van ter a nosa colaboración e, bueno, en ese sentido, pois estamos a súa disposición. Un encontro onde a Marea Celeste poderá desfrutar non só do deporte, de da Copa vamos a intentar hacer unha serie de eventos, unha serie de actividades para os niños, lúdicas, que haya unha carpa con, con unha zona de fan club. O sea, queremos que esa tarde del sábado 3 de febrero, desde as 4 h media a 5 la a xente se, se acerque ao pazo e aprovechando pues, un partido para o cesto, pues, tenga unha fiesta familiar. Unha oportunidade para chegarse un pouco máis ao objetivo final a ACB.